Bueno, empezamos aquí no que é 1800, ano arriba, ano abaixo. E empezamos aquí a propósito. Temos aquí unha tumba, é a tumba de Doña Urbina Álvarez e Toubes, o Pazo de Toubes. Tiñan o Pazo da Reguenga, tiñan o Pazo de Ormo, tiñan o Pazo do Outeiro, e foron realmente os últimos fidalgos potentes que no 19 entraron en decadencia. Mentras entraban en decadencia estes fidalgos, Valentín Fernández entraba en auxe. Foi o primeiro burgués, para que vos fagades unha idea. Pedro José Fernández, o boticario Fernández, tuvo un papel na guerra contra os franceses fundamental, que foi o que trouxo todas as armas de Portugal. Tiña montado unha rede de arrieiros para ir buscar o liño. Aquí no Carballiño tiña teares a nivel industrial. Se hoxe vades á fábrica do papel, vedes xa montado o que é o muiño do papel. E damos unha idea do tipo de industria que era. Isto era igual, tiña 6 ou 7 teares, pero iba a buscar o liño a Portugal, e iso permitiulle manter unhas relacións moi importantes para traer armas. O problema fundamental eran as armas. Os Toubes, polo contrario, era o capitán e o jefe da partida. Sabedes que na guerra contra os franceses organizábanse por parroquias, o que lle chamaban alarmas, e había un capitán desa alarma, en este caso eran os Toubes. E Valentín era representante do que era o comercio. Para que vos fagades unha idea, que supuxeron os franceses? A guerra foi 4 tonterías a nivel batallas. Primeiro, porque, para que vos fagades unha idea, non hai ningún solo morto nos libros do Carballiño, Mesego, Señorín. Primeiro, non era como no Ribeiro. Nos Ribeiros estaban apegados por necesidade á terra. Tiñan que defender o terruño. Aquí, primeiro, para subir de Gomariz para arriba, os camiños non eran bons, eran complexos, era moi fácil, imaginadevos, os franceses en fila e desde calquer balao, pois un tiro ou calquer cousa. De feito, aquí no Torrón, aí ao lado, hai enterrado nunha finca un francés, que según a tradición oral, e parece que o temos bastante documentado. Valentín Fernández foi, en 1780, empezan os líos entre os veciños do Carballiño e o Seira. Así como no Ribeiro e en Ribadavia era ca Fidalguía, era co Conde, aquí mandaba o Seira. E aquí do que sabía querer facer era do Seira. 1812, as Cortes de Cádiz supón un espaldarazo ás políticas de progreso. Abólese o señorío, abólese, toda unha serie de cuestións que serían arduas de explicar e que nos levaría moito tempo. Basicamente, abólese o vello réximen e inaugurase o novo. Créase os concellos constitucionais. O primeiro foi o de Partovia. E o concello que lle permitiu aos veciños de Partovia, a Pedro José, a todos estes, ver a posibilidade do que era xestionar os cartos deles. Aquí cobraban arriendos pola feira, cobraban arriendos polos baños de Partovia, e había un arriendo importante no comercio. A feira era importante, pero o máis importante era o comercio. Pedro José Fernández negociaba con Oporto, con Braga, con Valencia, prácticamente con todas as cidades galegas. Levaba o viño do Ribeiro. O viño do Ribeiro, basicamente, o do Avia, salía por Anllo, a subida de Anllo, o camiño de San Sebastián, e o do Barón. Hubo un elemento esencial que foi a construción da ponte de San Clodio. Antes de Leiro, para vir para Carballiño, había que ir a Ribadavia e subir. Ao crear a ponte de San Clodio, Ribadavia morreu, desde o punto de vista de funcionalidade. E tamén morreu porque, basicamente, para que vos fagades unha idea, unha vez que rematou a guerra, Munín, o de Prado de Xulenzás, que foi, digamos, o que levaba as riendas militares, acabou de aduanero na fronteira de Pontebarsas. E xa damos a decadencia absoluta. Arruinouse. Os Toubes, prácticamente. Esta muller casou en Maside, incluso fora un disgusto por de Maside que a viñeran a enterrar a Carballiño. E viñeron a enterrar a Carballiño porque xa era moito máis que Maside. Empezaba un pouquiño de Ribadavia, que falábamos eu antes. Os de Ribadavia estiveron ca luz anunciando no periódico 6 ou 7 anos, e
E cando se dixo de conta, foi 4 anos antes no Carballiño, e o que lle montou ali foi un do Carballiño, que vamos a visitar a súa tumba nese frente, que dicía Miguel que é unha auténtica maravilla. Unha auténtica maravilla. A sociedade, bueno, o Carballiño era un pobo en crecemento, nese momento. O Carballiño era un pobo onde, basicamente, todo o mundo se dedicaba ao comercio. Pensade, olles, había o Pedro Fernández, que vos podo falar de miles e miles de millóns. Tuvemos unha suerte inmensa, que foi o seu inventario, é un inventario de prácticamente 600 páxinas onde veñen todas as contas, podemos saber onde vendía, a área de influencia chegaba a Dozón, chegaba a Zobra, chegaba a Guada, en Oseira, chegaba a toda a zona da Moeiro, todos viñan comprar ao Carballiño. O cal, bueno, foronse generando uns capitales importantísimos, que logo, bueno, invertiu en mil cousas. Valentín, para que vos fagades unha idea, o compromiso que tuvo este home, morreu cos 51 anos. Isto é un tema que sería interesante, aproveitando a arqueoloxía, a arqueoloxía que estudia os cadáveres, estudialo. Debería faltarlle unha mao, que lle cortaron as partidas carlistas cando invadiron o Carballiño. Debería ter 3 ou 4 tiros no corpo e magullado por todos os sitios. Estivo preso no castelo de San Antón por apostar por o liberalismo, e foi o primeiro alcalde que no ano 1819, para que vexades como era a pelea con Oseira, negáronse, bueno, o cura por Semana Santa iba a visitar as casas, e el negouse a que lle entrara na casa. Non por unha cuestión, sino porque o cura era de señorín e era mandado por Oseira, e el alegaba que a cociña a tiña en Arcos. E onde tiñas a cociña era onde non pagabas, o cual, bueno, pois aí entraron nunha liorta. Esta batalla, ele estuvo na cárcel, pero acabou conquerindo, para que vos fagades unha idea o que é a teima e as cousas, que a primeira feira municipal de toda Galicia fora a do Carballiño. No ano 1840, o Concello do Carballiño, encabezado por Valentín e por varios veciños, contratanlle a Facenda o que é os direitos da feira. Antes cobraba a Iglesia, cobraba os nobles, empezounos a cobrar o Concello do Carballiño, e aí disparouse o Carballiño e chegamos a ser o que somos. Básicamente, isto introdúcenos no que foi, vamos recorrer ahora, que é o devenir do século XIX, xa dun xeito máis rápido, para acabar no que foi o Carballiño do regreso dos indianos, da emigración, que será a parte do Sobral. A parte do Sobral.